A migraña é a enfermidade neurolóxica máis frecuente, afecta entre un 10 e un 16% da poboación mundial. En España, alrededor do 12% da poboación está afectada. Conleva non solamente o dolor de cabeza, sino tamén outros síntomas acompañantes, moitas veces invalidantes. É máis frecuente en mulleres, con unha ratio de 2-3 mulleres por cada varón afectado. As crisis de migraña consisten nunha dor de cabeza generalmente unilateral que se acompaña ademais de outros síntomas, como pode ser molestia ca luz, cos ruídos, náuseas e incluso vómitos. Aparte disso, tamén pode asociar outra serie de síntomas menos frecuentes, a veces que poden ser tan incapacitantes como a dor. Si, ata o 40% dos pacientes con migraña non están diagnosticados e se considera que ata un 50% non reciben o tratamento máis adecuado para a súa enfermidade. O primeiro é consultar co médico de atención primaria, que pode poñer un tratamento inicial, un tratamento sintomático, habitualmente con analxésicos e a veces tamén con triptáns, e nalgúns casos de migraña xa máis refractaria que non responde a tratamento, ou pacientes que teñen moitos días de migraña no mes, que incluso algúns deles acabamos etiquetando de migraña crónica, que implica 15 días ou máis de dor no mes. Neses casos suelen ser derivados xa a consulta de neuroloxía para tratamentos específicos. Nos últimos anos sí que han saído uns tratamentos novos para a migraña, de feito son os primeiros tratamentos específicos xa diseñados para os pacientes con migraña. Saliron uns anticorpos monoclonais inxectables ou ben intravenosos e agora tamén están pendientes de aprobación os novos tratamentos vía oral en pastillas. O desenvolvemento de novos fármacos sempre é unha gran noticia, máis que nada porque sempre nos abre portas para lograr un mellor control dos síntomas e poder proporcionarlles aos pacientes unha boa calidade de vida, porque sabemos que a migraña é unha patoloxía coa que van ter que convivir toda a vida, pero que a podemos ter ben controlada con novos medicamentos. Aquí nas consultas de neuroloxía temos unha enfermeira, que, por exemplo, os pacientes que empezan un tratamento novo inxectable, pois ela les ensina como se pon, resolve as dúdas que teñan e tamén queda un contacto, pois, se houber algún problema, pois, para poder poñerse en contacto con nós e resolver todo o que poidamos. ¿Alguna más que